A Deputación de Ourense, o Inorde e o Círculo de Empresarios de Galicia organizan unha semana de actividades centradas no emprendemento e no mundo da empresa. Ourense en Círculo Empresa Actual, co que pretenden afondar no potencial da provincia de Ourense e aproveitar a sinerxia das empresas do sur de Galicia para afrontar problemas comuns. O vicepresidente da Deputación de Ourense, presidente do INORDE, Rosendo Fernández, foi o encargado de presentar a primeira das actividades desta iniciativa no espazo La Molinera, unha Startup Café sobre consellos para emprendedores, investidores e startups. A cargo do CEO e cofundador da Startup Explore, Javier Mejías. No acto tamén participou o Concellero de Promoción Económica de Ourense, Jorge Pumar, e o xefe de zona de Ourense Centro de Abanca, Enrique Romero, ademais do representante de Conector, Lalo García. Esta iniciativa, froito da colaboración destas tres institucións, persegue fortalecer as relacións empresariais no sur de Galicia e prolongarase durante o presente ano con actividades vencelladas co emprendemento ou investimento, a xestión empresarial, a innovación, a transformación digital e as novas estrategias comerciais. Baixo formato de Startup Café, estes encontros empresariais teñen como invitados a emprendedores de éxito para que conten as súas propias experiencias.